1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Tennessee, día moi escuro, ainda está a neve por aí afora, pero está a chover bastante, non temos moitísima luz, como non tivo tampouco moita luz o partido do domingo, empates en goles, 0-0, que penso que o primeiro da tempada pro Celta, non estou seguro, pero penso que sí, que o primeiro da tempada con 0-0, bueno, dese partido algo comentaremos, pero tampouco é que haxa moitísimo de comentar do encontro, pero sí hai novas no mercado de inverno, algúns dos reforzos do Celta que chegaron á última hora, diso falaremos do partido tamén, e falaremos dos compromisos que o Celta terá que afrontar a finais desta semana, e damos, por suposto, a todos vos, a todas vos, a benvida ao Bar Celeste. Podedes participar, como sempre, no chat, e aquí temos varios convidados para comentar a actualidade do Celta, comezando co meu amigo e cofundador do Bar, Fernando Rodríguez Estévez. Que tal, Fernando? Como vai todo? ¿Qué tal, Antón? Pues aquí bajo la lluvia casi 24 horas y bastante frío también, a pesar de que llueve. Y bueno, pues es verdad que comentaremos un partido que tuvo poca cosa que comentar, pero lo bueno aquí es seguir sumando y bueno, acercarnos cuanto antes a un objetivo básico que nos permita después pues soltarnos del todo y jugar con objetivos mayores sin ningún tipo de presión. El mercado de fichajes va a ser otro capítulo que analizaremos y por el resto bien, preparados para que presentes a los demás. Pois temos tamén por aquí, dende Vigo, esa choiva dando a benvida de volta a Vigo, a nosa amiga e colaboradora Marta Comesaña. Que tal, Marta? ¿Qué tal, Antón? ¿Qué tal, Fer? Hola a todos. Pois sí, parece que o invierno, peor inverno dos últimos 50 anos, o vir non voltar. E nada, así como di, Fer, pois baixo a chuvia durante non sei canto tempo, 30 días seguidos, leva chovendo, bueno, 30 e máis dende outubro, pero bueno, que sí, que estamos un pouco fartos de tanta auga, a verdade. Van nos salir escamas, como digo eu, dentro de pouco. Sí, o clima está terrible en todos os lados. Aquí nos Estados Unidos, teño un amigo que vive en Atenas, en Grecia, dicía que choveu tanto en Atenas que a metade da cidade estivo durante todo un día, alo menos, sen electricidade. Así que, bueno, o tempo a facer estragos por todos os lados, mesmo no partido. En Xetafe o tempo non estaba nada unha bo. néboa, non a néboa. Había niebla, sí. Sí. Qué raro, bueno, ¿no? Que en Getafe haya niebla, pero... Bueno, non sei, pero bueno, tamén está chovendo moito en Madrid, porque eu teño moitos amigos ali que non están acostumados á choiva e tamén están desesperados. Ou seja que si, unha cousa xeral. Pois por aí di a Detroit viguesa, moi boas augas. Que tal estades? Todo ben? Estamos ben, estamos pasados por auga, pero todo ben. Así que temos tamén un cuarto convidado, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, celtista de pro, o noso bo amigo Jorge Bueno. Que tal, Jorge? Que tal, como estades? Pois iso, baixo a chovia, aínda que non batimos os récords, no? Porque eu aínda lembro un ano alá polo 2001 que estivemos con 9 meses seguidos de choiva e naquela época non había lanzadeiras, entón subimos ao Cubi, tardábamos casi 45 minutos. Eu lembro daquel inverno no Cubi. E aquel inverno no Cubi foi tremebundo, case 9 meses, pero bueno, aí estamos. Outro día penso que as néboas de Xetafe foron un bo reflexo do que pasou no partido, ¿no? Porque ninguén viu nada con claridade, realmente pues, un partido bastante cheo de néboa e de precisións. Case non sei como o mercado de inverno, se será un pouco parecido, pero bueno, tamén podemos falar disso. Sí, hai bastante que falar. Tivemos un programa prácticamente inagardado o venres pasado aquí no Bar Celeste e xa estamos no noso horario regular de todas as semanas, o martes ás 8 da tarde-noite en Vigo. E, bueno, comezamos con ese encontro. Penso que é o primeiro empates en goles do Celta
Non, o segundo. No, o segundo. O do Oviedo. Sí, o do Oviedo. Correcto, que estuve yo. Correcto, Sí, sí. Oviedo e Jorge. agora o partido do Xetafe, efectivamente. Foi tamén outro partido para esquecer e non pasar a historia. Pero, bueno, penso que o do outro día algo máis que no partido do Oviedo se fixo. Sí, Penso es que en Oviedo corrimos el riesgo de perder y el otro día no. Claro. Sí, o outro día, a pesar de solamente xogar unha metade, como ben dixo Claudio, nesa metade pois puderon ser perfectamente un 0-3 sen ningún problema. Hubo 3 ocasións, polo menos 4, que bueno, non entraron, bueno, é o que ten, ¿no? Pero bueno, tamén voltamos outra vez a ese costume, ¿no? Bello de xogar solamente unha parte e non todo o partido, ¿no? Que é algo que Claudio tamén sinala moitas veces que nos ten pasado en máis de un partido esta tempada, ¿no? Como ledes o partido? Quero dicir, cal é a vosa visión dese encontro? Leva 2 partidos fora da casa o Celta, pois bastante para esquecer, non? O partido fronte á Real Sociedade con esa derrota xogando cun máis, agora, pois este 0-0, un partido anodino, aburrido, bueno, pois que podedes salientar deste partido? Como podedes explicar o que vistes no terreo de xogo? Hombre, duele más el de la Real Sociedad. Con un jugador más no poder sacar al menos un empate, pues duele bastante más, ¿no? El de Getafe, que bueno, realmente, ya no solo por la niebla, sino es que no lo pude ver completo, pues bueno, me parece que en Getafe realmente lo que tienes que hacer es igualar al menos la intensidad de ellos, que tampoco están muy finos últimamente. Hablaba Bordalás incluso de que la directiva haga lo que considere, con lo cual ya tampoco Bordalás está muy seguro de sí mismo. Con lo cual, bueno, pues es verdad que faltó a lo mejor un poco de puntería, pero dentro de que tampoco hubo muchas ocasiones, tampoco voy a criticar excesivamente al Celta por este partido. Me parece que hubo otros más lamentables. Por ejemplo, el de la ida contra el Getafe. Pues bueno... O primeiro. Claro, eso fue terrible. Entonces, claro, comparamos ese con este y dices, bueno, vale, pues mira, me vale el punto. Además, estamos en una zona bastante cómoda, un punto que te, bueno, mantiene ese colchón que hayamos conseguido y a seguir. Lo peor de esto es que el otro Celta hubiera perdido el partido de este fin de semana, pero este Celta no, y eso es, yo creo que eso es crecimiento, ¿no? Y por eso estoy contento, la verdad, más que porque haya faltado un pouco máis de juego. Sí, creo que o punto positivo é ese, ¿no? Que como xa comentábamos noutros programas, parece que de todo o que ten que funcionar, hubo dúas cousas que funcionaron, ¿no? O tema de a portería cero, pues está ben, sempre aí está. A defensa seguiu funcionando moi ben, penso que foi do mellor do partido, sobre todo para aguantar esa primeira metade de empurróns do Xetafe, de moita presión, e que tampouco, bueno, traduciron eles en nada efectivo, pero sí é certo que a primeira parte pues, se xugou solamente o que o Xetafe quixo, nos un pouco aí atrás, non encerrados, pero sí pues, aguantando un pouco como pasou noutros partidos, ¿no? Con un bo bloque defensivo e facendo, bueno, algunha ocasión. E faltou pues, esa terceira pata que xa é unha pequena constante nos últimos partidos do pouco mordente, ¿no? De sacar pouco resultado as situacións que hai, que bueno, somos quen de xerar 4 ou 5 ocasións, claro, cando xeras 3 ou 4 e non metes ninguna, pois pasa un pouco como a Real outro día, ¿no? O rival era de máis entidade, quizáis, pero unha mágoa pois non ter marcado polo menos dous goles, ¿no? Que penso que bueno, que hubo alguna posibilidade máis, pero dous polo menos foron bastante claros, era unha mágoa non telos marcados, ¿no? E non segue a faltar iso, ese remate dos partidos, ¿no? Ese, pues, intentar acertar un pouco co que xeneras, ¿no? Pero sí é verdade que a diferencia fundamental é esa, que noutros tempos outro Celta era un partido para perder. Sí. Esta vez temos moita seguridade atrás, eso é importante. Sí, a mí o que me pareceu do partido foi que, ademais diso que claramente dixo Claudio, que o Celta xogou 45 minutos, non os 90 completos, que iso é algo que en xeral a nós non nos gusta, porque non hai que xogar un partido perfecto durante os 90 minutos, pero sí que é certo que cando un sae o campo e ve que o Celta durante toda unha metade pois non está metido no partido, pois evidentemente non está contento con iso, pero sobre todo eu vin moitas
moitos problemas no tocante ás imprecisións, xogadores que estaban un pouco perdidos polo campo en algúns momentos do partido, os últimos pases que non funcionaban tampouco, bueno, foi un partido no que iso foi bastante desesperante, porque houbo, por exemplo, opcións de contraataque, de ir arriba con forza que podían terse aproveitado e que non se aproveitaron pois por ese tipo de imprecisións que fan difícil que as cousas saian ben en ataque. En defensa, menos problemas realmente neste partido, porque penso que mesmo nesa metade na que o Celta non xogou moito, tampouco o Xetafe non chegou a importunar demasiado a porta de Radu, e iso penso que é positivo, pero bueno, é un partido no que a min teríame gustado pois ver un pouquiño máis do equipo. Vin xogadores mesmo que estaban bastante fundidos físicamente. Sí, eso tamén se apreciou, ¿no? E algún outro que tampouco fixo o seu mellor partido. Pero tamén é certo que, bueno, tamén estaba o partido europeo aí recente, o esforzo físico foi importante, foi tamén esa especie de subidón, ¿no? Porque realmente foi un partido con momentos espectaculares e con esa mágoa, ¿no? do empate aí cara ao final, pero sí que é certo que físicamente houve moita baixa, quizáis máis cara adiante que cara atrás, que é unha cousa sorprendente, ¿no? Estaba casi máis fundida a xente do centro e da arriba que a xente da defensa, que fixo máis traballo incluso no partido europeo outro día, non? Pero non sei, penso que xente como Moriba fixo un partido bastante desastroso, non? E aí nese caso non era unha persoa moi cansada, non? Por así decir. Foi un partido realmente bastante frouxo, non? E logo tamén ese comezo con el Abdelagui de partida, quizás non xogando onde normalmente xoga, tivo ese problema, ¿no? Desde que non foi quen polo tipo de xogo que plantexou o Xetafe, non podo despuntar, non podo correr, non podo usar esa banda para ir cara adiante. Estivemos aí un momento onde parecía que non saía o deseño inicial, en vez de por remedio rápido, pois esperou un pouco a comezo da segunda parte para facer os cambios que sí penso que foron importantes. Os cambios deron máis coa tecla e a segunda parte foi claramente nosa, ¿no? Con moitas máis ocasións, e o Xetafe pois non foi capaz ni de manter a presión, nin de enxerar tampouco gran cosa. Marta, que salientas ti do partido e deste Getafe Celta? A ver, estou de acordo con vos e penso que o que pasou, así por resumir, é que se xogou máis o que o Xetafe quería, que xogara nada. en vez de o que o Celta quería, non? Na primeira metade non pasou nada porque o Xetafe non quixo que pasara nada, basicamente porque soubo moi ben manter a presión arriba e nos aguantamos ben en bloque baixo, metidos atrás. E tamén é verdade que, bueno, dentro de que eles presionaban moito, tampouco, que dicía Jorge, tampouco creaban ocasións claras, non? Imagino que en parte tamén mérito da defensa do Celta. E despois, na segunda parte, dentro de que o Celta aí foi moito mellor e aí já xerou varias ocasións que poderían ter, polo menos, entrado algunha, non digo todas, estaríamos falando de outro resultado, pero aínda así é verdade que, bueno, que non foi un partido para dicir, non, na segunda parte xogamos moi ben, non. Xogamos mellor, o Xetafe xa físicamente non podía aguantar esa presión que aguantou durante toda a primeira parte, é normal, botouse máis atrás, e aí o Celta, pois claro, tentou facer algo, pero tamén estaba como estaba a noite ese día, en medio con néboa, todos tiñan néboa mental, eu penso, que ninguén estaba moi espabilado. Sí, pero non sei tamén o que di Jorge, que o tema de que xogase Junts ou Jones, non sei, porque Claudio din Junts, é un pouco raro isto, pero que non xogase de inicio Mingueza, xogase Junts en unha posición que non é a dele, pois probablemente tampouco axudou a que tiras esas carreiras que tira él, que se queda solo diante do porteiro e aí mete moitas veces, non? Pero bueno, un punto que é un campo difícil ao final, porque, vamos, ali en Getafe sempre é complicado puntuar,
Bueno, pois que sirve para seguir sumando e estar bastante ou moi tranquilos, tendo en conta como están as cousas por abaixo. É unha boa porque ainda así, con un pouquiño máis de acerto, penso que, a ver, as dúas claras, ten un remate Borja Iglesias que tira moi ben, con moita forza, o portero estaba ben colocado, e de feito o portero logo fixo este xesto de como doer das mans, non? Como porque foi un balón moi forte e casi entra, e o do fora de xogo que tamén seu, que marcou Williot, que foi nada, por un codo, por moi pouco, que foron dúas ocasións que o normal nun partido como que se xugou na segunda parte, o normal houvese sido un 0-2, gañar o partido e puntuar, non? Pero, bueno, vistas como están as cousas, a verdade é que, claro, eu tiña medo a que pasara o da Real Sociedade outro día, que nunha destas, sin querer, cometes un erro groseiro, o Xetafe te marca un gol e se acabou. Chao, acabou ese partido. Temos xa os 10 diante da porta e se acabou, non? Pero, bueno, polo menos esos, ir sumando, seguir aí nesas posicións nas que estamos, aínda que os resultados pois non foron cara a nós, seguimos aí, estamos tranquilos e penso que agora xa non hai esa sensación de medo, non? Que había nos partidos de hai un par de meses. Agora, aínda que pois se empate ou se poda perder como outro día, a sensación de partida creo que é distinta. Penso que o equipo está moi tranquilo na posición na que está na táboa, está moi tranquilo tamén sabendo que polo menos se pasou a seguinte rolda da Europa League, e penso que eso é moi importante anímicamente, non? Que para xogar se está xogando de outra maneira. É que é verdade o que dicía Fer antes, que este tipo de partidos o outro Celta perderíanos. A maioría, non digo todos. Este Celta está mucho más hecho este Celta. Está más hecho, sí. Este partido, de todos os xeitos, a mí tampouco me pareceu que fose un deses típicos partidos nos que o Xetafe pois perdese moitísimo tempo, xogase totalmente a nada. Houve moitas faltas, sí, por parte dos dous equipos, un total de pois case que un 30 faltas en total, que son realmente moitas faltas nun partido, pero bueno, foi un partido aburrido en sí porque os dous equipos non amosaron moito fútbol. É certo que o Celta tivo algunha oportunidade para marcar e levarse os 3 puntos, o Getafe pois prácticamente non tivo moita historia neste partido. E falabas, Jorge, dos cambios na segunda metade. A entrada de Iago Aspas, por exemplo, non tivo moita incidencia, pero que cambios salientarías ti, Jorge? Quen entrou na segunda metade que realmente sí aportou algo ao xogo do equipo? Eu penso que a entrada, sobre todo, de Carreira e Durán, non? Penso que aí eses dous cambios foron interesantes, non? Pois é verdade que o de Iago estaba ben de partida, pero realmente tampouco foi un deses partidos onde Iago pues, considera estar cómodo e intentar facer alguna cosa, ¿no? Pero, bueno, penso que eses cambios foron importantes, ¿no? Esa entrada tamén estivo ben. E tamén penso que outro punto importante foi a entrada de Hugo Álvarez, ¿no? Que supliu tamén, creo que foi a Jones, se mal non lembro, Javi Rueda, ¿no? Que tamén entrou aí, e, bueno, aí pois houve un pouco máis de soltura, tampouco houve moito pasillo, pero, bueno, aí parece que algunha cousa máis se fixo máis, ¿no? Penso que os minutos de Hugo Álvarez foron bastante bons, ¿no? Penso que eses problemas físicos que tiñen nestes últimos meses xa non os está a ter, e, bueno, penso que este foi un partido onde o pouco que xugou acercouse un pouco máis a versión mellor, ¿no? de Hugo Álvarez de outros partidos, ¿no? A ocasión clara que ten Moriba que falla viña dun pase de Hugo. Viña un pase seu, unha xogada moi boa con 2 regates moi bons de Hugo. De feito, aí penso que se encheu moito de balón porque tiña... Demorou moito en pasar, sí. Demorou moito en pasar. Penso que no segundo recorte, antes dese segundo recorte, tiña máis opción de intentar colocar o balón ben e aí, bueno, trabucouse un pouquiño, pero sí, xerou cousas, non? Bueno, Moriba tamén que tiña que darlle coa cabeza nun copé, non sei moi ben. Moriba penso que tampouco sei por qué, pero fixo un dos seus peores partidos tamén do ano, o sea, estivo
fixo moito traballo, pero con pouco resultado. E ás veces, pois, eses momentos de intentar, pois, afinar un poquinho saíronlle bastante mal, non? E ademais se notaba que estaba como moi enfadado, porque protestaba moito, que non é habitual en el tampouco, se meteu en un montón de discusións co árbitro, cos do Xetafe. Penso que tamén lle deron ata no carné de identidade, non? É que houve moitas faltas destas que o Xetafe soe facer. Algúns cartóns penso que poderían ter sido de outra cor, porque realmente algunha falta foi un pouco máis potente, pero, bueno, tamén é o pouco que antes comentabades, non? Que soe a facer o Xetafe, un xogo duro, non tan duro como que fixo o Estrela Vermella o outro día, que esa xente sí que son duros de carallo. Pues sí. Pero, bueno, aquí sí que hubo algunha cousa un pouco máis así. E penso que foi unha mezcla de frustración e non que non te saen as cousas e que realmente era non estivo nada inspirado, non? Sí que houve sorte de que xustamente pues, a mellor xente que estivo inspirada, pues temos aí ese fondo, ¿no? que sempre falamos, ¿no? dos canteiráns, e non solamente a xente que saiu nos cambios, sino penso que o mellor xogador do outro día foi Miguel Román, outra vez. E que en contraposición con Moriba foi Miguel, sí. Foi Miguel, que foi realmente o que deu máis claridade ao centro do campo, o que fixo circulación de balón moi boa e foi realmente que ataca, repliega, presiona, realmente está a ter pues, cada vez mellores sensacións. Sí, falabas dos cartóns, eu penso que máis aló da cor dos cartóns o árbitro non xestionou moi ben os cartóns neste partido en diversas ocasións. Penso que era, se non lembro mal, me parece que era o seu primeiro ou o seu segundo partido en Primeira División, que era un árbitro deste recén... Sí, yo creo que sí. Entón, claro, tamén se lle notaba un poquinho esa falta de xestión, ¿no? do extradeportivo, por así decirlo, ¿no? Esa nota. E despois, o que di aquí Beretiño, ben Huguiño, leva Hugo Álvarez por diferentes razóns, pois... un tempo no que non está a aportar moito e é importante recuperalo e que volte a brillar realmente. É certo que nestes últimos partidos sí que está a aportar un pouco máis. E despois o que dicíades de Moriba, a min preocúpame un pouco que cando Moriba pois non estea ben, que pasa nese centro do campo, non? Con esas saídas das que xa falamos a semana pasada. Está Matías Vecino para arreglar, non te preocupes. E tal, agora falaremos diso, agora falaremos do... Pero quiero hablar de un par de jugadores antes de eso, del partido del Getafe. Sí. Por suposto que falaremos, pero o que quería dicir é simplemente iso, que cando Moriba pois ten un partido como ese... pois realmente o Celta sufre bastante no medio do campo e isto é unha cousa que a mí me preocupa un pouco de cara aos vindeiros partidos do que resta de Liga e de Europa League. Non sei como vedes vos iso, porque este é un bo exemplo deses partidos nos que Moriba pois non está ao seu nivel ao 100% e, bueno, pois o Celta sufre no medio campo, ¿no? Pero yo creo que este año, incluso sin estar al 100%, sigue estando mejor que el año pasado. Es decir, es que Moriba ha mantenido una regularidad que yo es que no me esperaba ni el 50%. O sea, la regularidad de Moriba de este año es bestial. O sea, es algo que yo le reclamaba el año pasado. Con lo cual, bueno, pues que en algún partido pues baja un poco el nivel, pues hasta me parece hasta permisible, ¿no? No, eu Fer, non o dicía como crítica, simplemente como apunte de que cando el non está ben, pois agora que non temos... Bueno, que é normal que teña partidos que non estea ben, porque é humano. É normal porque, pero eso é un tema de fondo de armario, ¿no? De que seguimos a ter unhas posicións que non están cubertas. Aí claro. Claro, y luego que coincido en lo de Hugo Álvarez, es decir, está en un modo mucho más productivo que hace unos meses. O sea, Hugo Álvarez está en otra dimensión ahora mismo, está mucho mejor. Y luego un jugador que acaba de llegar, pero es que lo vuelvo a decir, o sea, solamente con ver el resumen te das cuenta de lo que nos va a aportar, y es Fer López. O sea, es tremendo. Cada vez que coge el balón, o sea, es que pasa algo siempre. O sea, ya sea porque conduce muy bien el balón,
o porque da un pase o porque imagina algo. O sea, es tremendo en un partido y medio o menos de un partido y medio lo que está aportando Fer López. O sea, yo creo que es verdad que lo vamos a tener solo a préstamo unos meses, pero bendito préstamo. É un xogador, Fer, que se ofrece moito, ademais, tamén. Sí, pero es que sabe lo que hacer, es que no duda en ningún momento y tiene una juventud tremenda y es que coge el balón y no hay ningún atisbo de duda, o sea, sabe lo que quiere hacer, lo hace, tiene total libertad, esparpajo, o sea, me parece tremendo, ¿no? Ten unha capacidade de Moi ben, reacción. os aficionados dos Wolves non sei moi ben se viron o gol do outro día, que estarían pensando nese momento. Ya Claro, no el gol, o sea, es Bueno. a forma de que jugar. comentamos outro día, ¿no? Que eu me poño no lugar do aficionado medio do Wolverhampton e ve o gol do outro día, esa maravilla espectacular, e claro, a pregunta é por que non estamos a por Exactamente, por que non xogou este neno? non xogou este neno todo o tempo, ¿no? Pero bueno, agora xa non nin Fer nin Larsen. Sí, que marchou para o Crystal Palace outro día, entón, bueno. Pero sí, sin dúbida é unha persoa que é un xogador que pensa moi rápido, que toma decisións moi rápidas, e iso no fútbol de agora, no fútbol moderno, é fundamental. O sea, ter claridade e aproveitar eses pequenos 2 segundos que tes para xerar algo así, pues vai ser... E penso que o escaparate de Fer López, como ben di aí Beretiño, o escaparate de Fer López vai ser a cesión que estea estes meses no Celta. Eu penso que cando o Wolves baixe a segunda, que vai baixar, eso penso que hai un 90% de opcións, non vai xugar Championship nin de coña, e haberá moitísimos equipos que teñan pues, a carteira preparada para que Fer López sega a xugar na Premier. Unha pena que non podamos nos, o mellor, facer un pouco máis longo ese préstamo, ¿no? En vez de 6 meses, pues, o mellor unha temporada máis, para que se siga fajando, ¿no? Fer López, pero realmente a calidade deste chaval vai ser increíble, ¿no? E o que dis, é capaz de xerar cousas en nada, ¿no? O sea, xa non hablo o do gol do outro día, que como ben decíades, é que nin pulo tivo, quero dicir, que foi un toque, unha forza e cunha precisión que veña, non? Que non o pensou nunha décima de segundo. E outro día tivo un par delas moi semellantes en canto a pases, en canto a ver cousas, e eu entendo que estea alguén criticaba, ¿no? Que por que xa saía de titular. Penso que foi unha boa decisión polo tema de minutos, ¿no? Porque, a ver, merecía é unha cousa que merecía por outro día, porque penso que vai dar moito, ¿no? Desa forma, ¿no? Y respecto al gol que mete en Belgrado, es una maravilla ver la repetición desde atrás de ese gol, porque tú ves el balón que va afuera y de repente se va metiendo dentro. O sea, es una maravilla ese golpeo. Sí, é que máis sobre todo a toma frontal é perfecta para verlo. Bueno, que ese exterior, a que se le ocurre ese exterior, claro. Sí, que o normal en outro xogador nesa posición era darlle de outra maneira, máis directo, e aí o porteiro tivera chegado, ¿no? Pero ese exterior é tamén certo que di Abraham aquí, ¿no? Que para ser tan alto, ¿no? Se o comparamos con como xogaba Larsen, por exemplo, que sempre tiña problemas, Fer López sempre é capaz de protexer o balón, a altura que ten, é capaz de protexelo ben, de dar pases en profundidade, de orientar, realmente un xogador de segundo, ¿no? Fai uns tiros, a mí me chama moita atención iso. Fai uns xiros... Sí, increíble. De repente se quedan mirando, pero onde estás tenendo? É moi áxil, é que é un xogador que lembra o estilo e a elegancia de xogadores dos anos 70, 80, non? E que ten esa especie de elegancia de moverse polo campo nun momento onde ese estilo xa non é tan común, non? De feito, o fútbol de agora non pide iso, pide outras cousas, non? Que el teña esa calidade, pois realmente imos sacarlle moito proveito. Eu engadiría o que ti dis, Jorge, o que comenta aí Abraham, a idea da elegancia que ten no campo, porque tamén outro xogador tamén de porte alto como o propio Larsen, pois non tiña esa elegancia que si... Non era tan elegante. Tiña outras cousas moi positivas, pero non tiña esa elegancia que sí que ten Fer López, non? Tampouco penso que se poidan comparar.
Son No, xogadores pero completamente diferentes. simplemente pola altura, o dicía, non? No, claro, a ver, pero sobre todo é que é verdade, é que Fer López é un pouco, a ver, salvando as distancias, obviamente, pero como un pouco Roger Federer co tenis. Sí. Se ve que naceu para o fútbol, non sei, o sea, ten unhas cousas de xogador de moita clase que Sí. non, probablemente pois Larsen non ten nin de broma e moitos xogadores do Celta tampouco, non? Claro. No, comparando o tempo, por exemplo, que estivo Larsen no Celta, que tardou bastante en empezar a ter así máis detalles de calidade, no? Tiña unha construcción física que tardou un pouco en saber manexala, no? E de feito, no tempo que leva, bueno, que estivo no Wolverhampton, tamén non foi o mesmo ao principio que na metade, no? Tamén tardou un pouquiño en saber que facer co corpo, no? Sin embargo, claro, o caso de Fer López é todo xa, quero dicir, que dende que está, que empeza, non levaba nin 2-3 meses xogando ao máximo nivel e xa tiña cousas, no? Que ten que, evidentemente, como falamos sempre, no? Que traballar e que evolucionar, pero xa ves unha calidade de partida de serie natural que non hai noutros xogadores, no? Eso está moi claro. E a súa saída, Jorge, eu penso que foi equivocada precisamente porque non pola Liga que foi necesariamente, pero sí polo equipo no que caeu, non tivo oportunidade, un equipo que está totalmente, pois, prácticamente descendido, non? Sí, pero son estas cousas que a veces non sabes ben, porque, bueno, aí había un adestrador que estaba facendo un proxecto que tiña pois, un certo apoio e que estaba pois, colocando as pezas para ese proxecto. E de repente, pois non sabes moi ben por qué, en 3-4 xornadas, pois o botan, claro, traen outra persoa que cree noutro modelo de fútbol, que tampouco sabemos moi ben que modelo de fútbol cree o novo adestrador dos Bulls, porque realmente tampouco xogaban a gran cosa, é unha mágoa, ¿no? Porque si penso que hai outros equipos nos que posiblemente Fer López poida despuntar e poida triunfar como outros xogadores, ¿no? Que temos mandado. Eu penso que é un tema do axente, non? Que Jorge Méndez, Jorge Méndez ten relación cos donos do Wolverhampton e por aí fan negocio. Sen máis. E de feito, o outro día na rolda de prensa que deu Fer, non sei se a bichedes, e preguntaron polo tema da saída en xuño, non dixo moito, pero veño a decir que, bueno, non foi cousa miña, non? Como eu non quería. No, estaba claro. Que Me gustó mucho la sinceridad de esa rueda de prensa, ¿eh? Dijo eso, dijo que había venido por mucho menos dinero y yo creo que estaba cayéndose el sudor por la frente al director deportivo porque creo que no le gusta que se diga demasiadas cosas a Marco Garcés. Claro, pero es que me gustó Fer López ahí. Hai que decirlas porque sí penso que esa opción claro. Que falamos, ¿no? Que vale, o mellor, pues era unha boa oferta, pero o mellor ao longo prazo tamén tivese sido unha boa oferta quedar con él e poder aproveitalo, ¿no? E ao final, claro, se xa falamos disto, o mellor, para que precisabas eses cartos? Soamente para asegurar o que xa tiñas, porque realmente se falamos das dúas chegadas importantes que foron bueno, rasgo aparte, que esa saiu ben, pero Jutla e Brian Zaragoza, o que mellor saiu foi o que aseguraches, Moriba e Borja Iglesias, o que xa tiñas. Entón, realmente, moita política aí de plantexamento, de pensar que queremos, pois non houbo máis alá de es que nos dan 21 kilos por este. Veña, vamos a facer isto para poder cuadrar caixa, non? Aí penso que non pensaron moito nin no xugador. Non, pero bueno, tampouco penso que sexa só culpa do Celta, No, por suposto. Porque, quero dicir, aí probablemente teña culpa moita a familia e moita o Jorge Méndez, que presionou para que fora. E despois o Celta viu o diñeiro e dixo, bueno, pois veña, fora. Pero non, eu penso que é máis culpa do entorno del e do axente que do Celta mesmo. O que me gusta tamén é que, a pesar destes meses que foron complexos, o rapaz non parece nada tocado por iso. Está nunha forma física e mental bárbara. E iso é boa mostra de que adestrou ben, de que estivo preparado, de que non baixou realmente o seu potencial en ningún momento. Non o aproveitaron porque non o sacaron para nada, pero que non se deixou ir, tivo a cabeza en moi bo sitio, e iso tamén é unha cousa importante.
Sí, pode ser que o director de prensa pois non estivese contento, pero para que sirven as roldas de prensa se simplemente van No, se director reducir deportivo. o director deportivo, bueno, pero que para que sirven as roldas de prensa se non imos dicir máis que as típicas obviedades de sempre, non? De cando en vez pois pasan estas cousas, Pero está bien, está ben que ocorra. y está bien que Fer López no tenga límites, no le pongan límites y que pueda decir lo que le dé la gana y que no esté nadie. Bueno, o que lle deu a gana seguramente non dixo. Bueno, dijo bastante, Pero bueno. dijo bastante lo que le dio la gana. Yo lo vi muy tranquilo, como en la barra de Eu un bar. penso que tamén é porque é un neno, que outra persoa máis adulta probablemente non respondería iso. Pero Ya. lle pillou a contrapé a pregunta, foi bastante sincero. Estou de acordo, me parece fenomenal o que dixo, pero probablemente quería decir máis do que dixo. Pode ser. Porque, de feito, no primeiro momento se callou, o sea, non se calou, non Se calou porque quedou así como un pouco despois dixo, non, é que non sempre depende de un, non, as decisións. Non sei se Fernando dicía que tiña algúns comentarios máis sobre algúns futbolistas. Ya los dije. Sí. Vale. Fer López y Hugo Álvarez. Sí, Bueno. falta la puntuación, que la tengo aquí preparada también. Sí, se vos parece, entramos coas puntuacións e despois falamos, por suposto, do mercado, porque ese sí que é un tema que hai que comentar nun día como a hoxe, despois do peche dese mercado e das incorporacións que se anunciaron. Non sei se alguén quere comezar coas puntuacións. Bueno, pues como ya comenté... Fernando dixo que as tiña claras, así que Fernando... despois Jorge. A ver, claras dentro de la niebla de la que estamos hablando. Las dentro de la niebla, exactamente. Claro. Este é un partido deses de que é complexo, pero realmente penso que incluso dentro da néboa é un partido onde se poden dar as puntuacións, porque houve que traballou mellor que noutros partidos onde era moi difícil. Sí, a ver, yo le voy a dar un punto a Borja Iglesias. Bueno, pues por lo que pudo hacer, que tampoco fue demasiado. 3 a Fer López, a lo mejor no fue de sus mejores partidos, pero yo lo que he podido ver es un chico que parece que lleva aquí toda la vida, que en vez de 21 parece que tiene, no sé, 28 años y que juega con, bueno, pues con lo que acabamos de decir, ¿no? Desparpajo, sabe lo que tiene que hacer, no le da miedo a probar nada ni a arriesgar y tiene una calidad tremenda. Y 5 para Miguel Román, hablabais antes de él, voy a darle 5 a Miguel Román y a ver si sigue en esa línea. Moi ben, Jorge? Pois eu tamén coincido nos 5 puntos, ¿no? Como xa comentei antes, penso que Miguel Román foi o mellor do partido con diferencia por todo o que aportou en todas as fases, ¿no? O que xa falamos da circulación, bueno, tanto presionando como defendendo, eu creo que a referencia máis importante do centro de campo, sobre todo cando Moriba non está ben, penso que os 5 puntos son esenciais, non? Eu voulle dar 3 puntos a Marcos Alonso, porque creo que nun partido onde Starfel estivo moi ben, pero amosou un pouco máis de cansancio, aínda que tamén penso que os dous fixeron un traballo tremendo no outro partido e que eran os que máis cansos estaban e aínda así estiveron perfectos nas labores defensivas. Marcos Alonso, ademais de iso, uniuse tamén ao ataque de cando en vez, protagonizou de feito unha última ocasión de gol, no? Que non chegou tamén porque o pase non chegou nun bon momento. Entón, bueno, eses 3 puntos penso que son máis que merecidos, no? É un punto por lo mesmo que decía Fer a Fer López, non? A outro Fer. Penso que, aínda que non foi o seu maior partido comparado co do outro día, deixou detalles de calidade aínda que non estivo cómodo, no? Por como estaba xogando o rival, esa calidade que xa se lle ve, ese espírito, no? De decir, estou de volta, estaré pouco, pero vou a dalo todo porque entendo que o que teño que facer pois vai ser importante para o equipo, non? Tamén podería telo dado a Borja Iglesias, pero penso que tivo algunha imprecisión de máis neste partido e como, bueno, hai que dar un puntiño, pois penso que simbólicamente para Fer López. Estaba sobre todo na primeira metade, Borja, un pouco anoxado, non? Un pouco anoxado, sí. Moito. Non lle saían as cousas, cazaba remates e non tan, entón, bueno, tiña
non tivo a eficacia de sempre aguantando a pelota, lanzando o ataque, xirándose para atacar a área, xogando de costas, perdeu máis xogadas das que gañou e estivo demasiado metido en fora de xogo moitas veces. Sí, caeu moito en fora de xogo na primeira metade. Claro, se tivese marcado ese gol de control co peito e remate, pois evidentemente entraría nos puntos, claro. Claro, que foi unha mauga porque foi, bueno, tivo que darlle así, chega a estar o portero un poquinho máis descentrado e ia moi forte, moi a esquina, moi ben, pero claro, o portero estaba ben colocado e non estivo de ser. Veña, Marta, podes ser ti se queres. Vale, bueno, creo que vamos coincidir máis ou menos, pero con outras puntuacións. A ver, para min, un punto para Fer López, porque, bueno, pois sí, fixo un bo partido e foi do mellor, pero prefiro darlle os 3 puntos a Hugo Álvarez, porque penso que cando saiu revolucionou bastante o partido e as ocasións que se viron no final foron inicio del, as dúas. 3 puntos para Hugo Álvarez, perdón, e 5 puntos para Miguel Román, porque foi o mellor con diferencia, mellorou pois as imprecisións, conseguiu controlar as imprecisións do seu colega de lado, que era Moriba o domingo, non? Así que o Gallá siga mellorando e con sorte non botemos en menos a Fran Beltrán. Sí, bueno, Fernando claramente non estaría... Votaremos de menos, sí, eso seguro. No, eso seguro por todo o que significaba Fran Beltrán para o equipo, non só tema futbolístico aparte. Fundamentalmente el tema futbolístico, pero bueno. Bueno, sí, pero tamén unha persoa ou un xogador que levaba moitos anos, que tiña certo peso na plantilla, moi comprometido co equipo, se perde, sí, futbolísticamente se perde, pero eu penso que se perde máis inclusive co xogador, coa parte que non é a futbolística no campo. Porque, bueno, ao final os xogadores van e veñen e podes suplilos de outro xeito e tes canteira, tal, e quen sabe, pode aparecer un mellor. Pero, claro, a importancia que tiña Fran Beltrán no equipo e coa afición e con todo, e o compromiso que el tiña, probablemente non o vayas a encontrar fora, con alguén que traías de fora. Hai unha parte do celtismo que criticaba moito a Beltrán, hai que dicilo tamén. Claro, bueno, poden, claro, criticar é gratis. Escucharían por la radio os partidos. Sí, non lle podía quitar ninguén. Non, estou de acordo, simplemente digo que falabas da afección e hai unha parte da afección que ten sido moi crítica, eu penso que dun xeito injusto, non, con Fran Beltrán, pero sí que hai unha gran parte da afección que tamén está con ele, evidentemente, como a maioría, eu penso, a maioría. Claro que tampouco sabemos un pouco aí o contido das cousas, non? Tampouco sabemos esta idea de que o mellor, pois non sei, sempre o tema económico, non? De que sempre un xogador quere ter garantidos uns cantos anos máis porque xa está no momento de súa carreira X e os clubes son reacios a facer iso. Pero eu tamén penso que o mellor a larga non era unha mala cousa, non? Tampouco sei canto quería renovar, canto era o que estaba pedindo, pero agora que tes algo máis de soporte aí coa saída, coa chegada de Miguel Román, pois ter 3 persoas que te podan dar unha tranquilidade no centro de campo, tampouco tivese sido unha mala idea decir, pois veña, vimos facer o esforzo por darlle, non? Por chegar a un acordo que se quede unha tempada ou un par de tempadas máis, non? Que xa dende o principio, e falamos todos, xa en setembro, cando el, pois, amosaba a intención de querer negociar, xa Miguel Garcés foi moi claro dende o principio, bueno, xa veremos, eso era que non. Pois a mí non me pareceu ben tampouco. Penso que o mellor... Non, pero o tema é que, a ver, xa non... O sea, é que unha persoa que viño con... que veo con... Vello? Sí, vello, non sei, bueno. Vello é portugués, non? Vello portugués, non é que eu misturo moito. Veu con 17 anos. Vamos facer aquí un galaico portugués. Viu, non? Eso, con que, 18 anos. Sí, estiveches 8 anos prácticamente formando a esa persoa. É así, futbolísticamente. Non é un pouco co que pasa cos estudiantes que gastas uns cartos tremendos e invertes un montón en que estudien aquí e tal e cual e se van xogar e van traballar a Alemania. Y ya bastante formado venía, por lo que yo vi al principio de temporada, de la primera temporada, bastante pero formado bueno, venía, pero bueno.
ao final, onde colle experiencia, Sí. e onde colle experiencia en primeira división e todo, é no Celta. E xusto Sí. cando chega, supuestamente, ao seu prime, en teoría, onde xa é un xogador con experiencia, pero aínda xoven, que aínda ten, polo menos con sorte, 6 ou 7 anos vos, Y lo regalas. deixes que se vaya Lo regalas. a Sí, outro sí. equipo. ¿Vale? Y lo regalas a un rival. O sea, es que Claro, es tremendo. Bueno, Es pero tremendo. aí, a ver, logo aquí tamén poden entrar outras variables. Estaba claro que o Celta non quería renovalo. A directiva, polo menos, non sei Claudio, vale? E logo tamén pode influir aquí tamén que el quería ter un maior protagonismo, que iso tamén é moi lóxico por parte dun xogador de fútbol que ten X anos de vida laboral e quere xogar, basicamente. E é verdade que últimamente estaba perdendo protagonismo, sobre todo este ano. Vale. Quitando todo iso. Pero tampouco jugou tampouco. A mí me parece un mal negocio, sobre todo por iso, porque unha persoa que leva moito tempo, que ao final colleu experiencia aquí, colleu cariño ao clube, claramente, o sea, é máis celtista que moitos outros que pasaron por este equipo, e probablemente que moita xente aficionada, entón, claro, aí estás perdendo un activo nese sentido. Quizás xa non tanto futbolísticamente, porque poden vir outros, está Miguel Román, o clube, eu penso que cree que no Fortuna hai varios perfís que poden ser máis baratos de cara ao futuro e que poden facer o mesmo papel que el, e bueno, pois unha serie de circunstancias, pero é verdade que é unha pena do xeito no que se foi, porque normalmente metade do ano, así un pouco rápido, sen poderse despedir ben, non sei, pero es que para non mí se merecía esa saída. Es que reúne una lista, es que para mí Beltrán reúne una lista tan larga de propiedades que me parece muy difícil que esa lista entera al 100% la tenga o cualquier jugador de la cantera o cualquier jugador de fuera. O sea, es una lista tan larga. A ver, que tampoco claro, quiero decir que aquí yo lo veo de otra manera. Pero este é o exemplo do que eu dicía antes, que hai unha parte do celtismo que pensa como Fernando e despois hai unha parte do celtismo que pensa como Abraham, como Abraham, hasta tenía gol. O sea, es que bueno, que sobrevaloramos a Beltrán. Un gol por ano. Pero o que pasa é que quizás por esa razón, ¿no? Porque hai esas dúas posturas tan encontradas con un xogador como Fran Beltrán, eso é o que daba lugar a intentar facer un esforzo, aínda que fose, pois veña, renovamos ano e medio ou 2 anos ou que sexa, non? Pero esta idea de, non, con esta xente solamente ano a ano a ver que pasa, é por unha cantidade que o mellor non é o que está pedindo, non? Pues, y con la edad que tiene no se la puede hacer un contrato corto, con 26 años claro, no puede hacer un contrato corto. Claro, que aparte agora, pois sabemos que tamén, non sei, o tema dos contratos longos o a medio prazo no fútbol actual a día de hoxe é unha auténtica pantomima, porque ti podes fichar a un xogador cun contrato por 2 tempadas e aos 6 meses largalo, e xa está. Quero dicir, que son cousas completamente absurdas el vender que tal o cual xogador chega ata o 2027 ou 28. Eso non é así, non? Salvo que teñas unha cláusula tremebunda, e eso non pasa en xogadores dese nivel, non? Pero mellor un pouco máis de agarimo co esforzo, non? Por parte do clube e a verse... Porque eu tamén entendo o que decidas e o que di a xente do espacio para os xogadores que están aí. Pero que ese espacio é posible. Ti podes subir un partido concreto ou unha posición concreta a un xogador como se está a facer outro día con Burcio, non? Vale, podes usar a Burcio en Tañón, a quen queras, non? Están aí, podes usalos en partidos, poden coller experiencia, pero non están nun momento de que sexan posicións intercambiables, non? Que xa non está entón ese oco ocúpalo tal persoa, porque aínda non están desenvolvidos. Entón, non sei, o mellor era un pouco... Sí, non era Mostovoy, pero bueno... Pero tampouco ocupaba a posición de Mostovoy, o sea, non é... Exactamente, tampouco era esa posición, entón, bueno... Non, a ver, pero é un xogador bo, pero claro, se escoitas a Fernando parece que van basten. No, pero ese era o que eu quería dicir. O que eu quería dicir é que hai unha parte do celtismo que pensa máis como Fernando e despois hai outros que pensan como Abraham que din que sobrevaloramos a Beltrán. E aí está o debate, non? Iso é o interesante, explicar as razóns polas que
un pensa unha cousa e outro pensa outra. Solo mira, por no ser escritos... pesado, voy a decir la propiedad más importante de Fran Beltrán, que es la unión del equipo entero en el campo, o sea, la cohesión que hace. O sea, eso que hacía él, y eso que era pequeñito, no lo hace cualquier jugador. O sea, esa cohesión, que el equipo no se parta, eso a lo mejor mucha gente no lo ve, pero él lo hacía. Aparte de, pues eso, pues esfuerzo, presión, es que estaba muchas veces en todas partes y de vez en cuando... Bueno, claro, son las características propias dun mediocentro. Fernando, cal era a característica máis feble que ti vías de Fran Beltrán? ¿Tiña alguna? Pregúntale a Jorge y Marta y luego la pienso yo y te la digo, pues que necesito tiempo. No, era unha broma realmente, pero bueno. No, te la puedo decir, pero dame un momento. Pero eu entendo tamén eso que de Fernando, que decir, pero penso que as dúas cousas teñen que ver, porque o mellor esa capacidade de cohesión do campo xogando tamén a tiña porque coñecía os compañeiros, coñecía un pouco o sistema, ¿no? O xogo que había, ¿no? Entón, esas dúas cousas penso que sí son valiosas para un equipo como o Celta, cando non tes, pois claro, para usar o mesmo exemplo, no, que usaba Marta, pois se ti tes a opción de ter un Van Basten, cojonudo, pero cando non tes esa opción, pois o mellor do que tes, aproveitalo o máis posible, tamén para que el poida pois formar, no, a esa, ou contribuir a formar a esa xente que está aí chegando, pois o mellor non era mala idea. Pero incluso sin conocer a sus compañeros, el debut de Fran Beltrán es brutal. Yo nunca me olvidaré de su debut en Balaídos contra el Atlético de Madrid. O sea, ese partido que hace Fran Beltrán es tremendo. O sea, sin conocer a los jugadores, o sea, cómo se mueve, cómo maneja el balón, cómo lo distribuye de un lado para otro. O sea, con 19 años yo dije, ¿de dónde salió este chico? O sea, es que no lo conocía, la verdad. O sea, ya sin conocer el entorno. Aquí hay una cosa que comenta Quintans que se le facilita la salida porque el club considera que no le va a renovar y que se merece un trato especial por el tiempo aquí. No nos volvamos locos. ¿No? Todos salen ganando. Bueno, esa opinión. Pero a primera frase crucial. Se le facilita la salida porque el club no le va a renovar. Eso estaba claro. El club sabía que el club non quería renovar. O club sabía dende setembro, cando en setembro empezou. Claro, en setembro falábamos de que a medular importante do equipo tiña que ser nesa posición Moriba e Fran Beltrán. Non había outra cousa naquel momento. E xa naquel momento a propia directiva decía que non quería renovar, que non confiaba. Pero entón, entendo que se non o vas facer, pois de todo o que podería facer, pois bueno, pero nunha destas, claro, o que dicía Fer tamén, que ocupe, que dé a reforzo a rivais directos. Aquí el que sale ganando principalmente es el Girona, o sea, tengamos las cosas claras. Ganamos todos, no. Monetariamente o Celta tampouco que gane calquera cousa. Eso es normal, él se va do Celta a otro equipo, claro. Aquí el que gana es el Girona, que por 4 perras se llama un jugador. E gaña o propio Beltrán porque probablemente xogará máis do que... É que está xogando de titular todos os partidos, os 90 minutos o primeiro día e os 90 minutos outro día. Bueno, pois feliz aniversario, por certo, para Beltrán, porque di Manuela por aí que, por certo, hoxe cumpriu 27 anos Fran Beltrán. Bueno, vou dar os meus puntos e falamos do mercado, porque senón facemos un especial Beltrán aquí hoxe. Eu vou deixar os 5 sen puntos, porque realmente foi un partido que me aburriu enormemente. Penso que non houbo moito fútbol en xeral, nin polo Celta, nin polo Xetafe, entón, pois, eu vou deixar vacante o Baleiro os 5 puntos e vou dar un punto ou 3 a bastantes xogadores que poderían levar, ¿no? Como xa comentastes vos. Eu vou dar un punto a Hugo Álvarez e 3 puntos a Miguel Román. Podería ser Borja, podería ser Fer López tamén, podería ser Jones, pero bueno, eu neste caso elixo eses dous. Un punto para Hugo Álvarez e 3 para Miguel Román. E, bueno, pasamos, se vos parece, o capítulo dedicado a ese mercado de inverno que xa rematou e que, bueno, imos ver como se salta. Dicía o xornalista Víctor López
en Twitter que remataba o mercado de inverno pro Celta, 3 saídas, Damián, Fran Beltrán e Brian Zaragoza, 3 entradas, Fer López, Matías Vecino, Álvaro Núñez, e preguntaba a él que nota lle poñedes a esta xestión, e un 61% dos que votaron, que foron máis dun milleiro de persoas, un 61% di que é un mercado notable pro Celta. Entón, xa falamos bastante de Fer López últimamente, así que se queredes podemos comezar con Matías Vecino, que chega de Italia, que é uruguaio. Bueno, a primeira pregunta, evidentemente, non sabemos como vai sair, non temos unha bola de cristal, etcétera, etcétera, pero cales podedes pensar que son as razóns da fichaxe deste xogador en particular? Pues aportar Experiencia. yo creo, claro. Experiencia. Sí, sí. Sí, unha posición que xoga centro do campo, que ten, bueno, corpo, altura, forza, experiencia nunha liga que non é menor, Difícil. ¿no? Sí, é unha liga difícil, unha liga de fajarse, ¿no? Moi física. Un tempo moi física, e realmente pues, non era un equipo no que estaba que fora dos flouxos, non? Era un equipo pues, que ten certas garantías e bueno, parece que sobre o papel, como pasa moitas veces, pues, o mellor non é unha cousa mala, non? Pues, pode aportar bastante, xa veremos pues, como encaixan, non? Eu prefiro esa procedencia, prefiro esa liga, esa experiencia que trae, que outros casos, pues, que lembramos todos, ¿no? De xogadores que viñan pues, de ligas en México ou en outros países onde non son equipos punteiros, ¿no? Bueno, non se acostumaron ben nin ao país, nin ao xogo, nin á liga de aquí, ¿no? Neste caso, eso, pues, sobre o papel parece que non o vai ter e pode ser pues, un fixaje bo. Yo creo que viene a ayudar a los 20 añeros del medio del campo. O sea, sí, claro. É unha fichaxe docente, por así decir. Sí. Entonces, bueno. E ten moita experiencia en Europa. Sí. Claro. Eu penso que por eso aí é importante. tamén... Y creo que poner una nota ahora al mercado de invierno me parece precipitado. O sea, yo creo que habrá que esperar unos meses. Hombre, puedo poner una nota al de Fer López, ya alguna nota puedo poner a ese fichaje, porque me parece que es un acierto pleno, aunque sea temporal. A los otros dos, ni idea. Matías Bueno, Vecino y sobre todo Fernando, porque a Fer López xa o coñecemos de sobra, ¿no? De outros anos. Sí, lo que pasa es que, ojo, porque la regularidad que parece que va a tener no la tenía cuando se fue. O sea, yo estoy viendo una regularidad ahí, aunque sea poco, 2 partidos, interesante, ¿eh? O sea, no estaba viendo yo eso cuando acabó la temporada anterior. Pero que tampouco xogaba sempre. Ya. Eu penso que agora ven para xogar máis tamén. Sí. ¿No? Sí, eso que sinala aquí Beretiño tamén é importante, ¿no? A experiencia previa que tivo con 2 xogadores do Celta como Marcos Alonso e Radu, que aínda que non foi demasiado... Sí, que os coñece, que o dixo, sí, é verdade. Os coñece, entón, bueno, compartiu aí momentos con xente importante agora mesmo para o que o debuxo, ¿no? Bueno, penso que sobre o papel, iba a decir. sobre o papel... Portugués, outro inglés. Yo español. Sobre o papel, as cualidades pues, son boas, ¿no? Para o que Claudio quere, ¿no? Penso que ese pues, non está... O que di aquí Jorge Abraham está moi ben, porque penso que ten moita razón. Destaca en su desempeño defensivo y tiene altura también. Parece que tiene algo de manejo de balón, e iso é realmente importante tamén, ¿no? Sí. E despois, bueno, evidentemente, engadía aquí Celtoia, que tamén son saídas allende Luca de la Torre, pero bueno, estamos a falar agora das chegadas. Matías Vecino por un lado, quero aproveitar para recomendar o vídeo sobre Matías Vecino que recentemente publicou Pablo Verdeal na súa canle de YouTube, no que analiza o xogo de Matías Vecino e como este xogador pode aportar o Celta. Realmente un vídeo que vin esta mañá moi interesante, e dende aquí enviamos un saúdo a Pablo, e a ver se unha destas semanas pode pasar tamén polo Bar Celeste e comentar algunhas cousas. E despois temos a Álvaro Núñez, que chega do
do Elche, e que é outro reforzo que en principio semella interesante, non? Este é o recambio para Óscar Mingueza, que xa saben que Claro, que efectivamente. xa sabemos todos que se vai marchar en xuño. Y más o menos igual de polivalente que Mingueza. Sí, o que din, que Sí, ten moita... Chera un pouco a iso, lateral non? dereito moi ofensivo. Entón, Sí. eu penso que ven por aí, non? O fichaxe é xoven tamén, máis ou menos a mesma idade que Mingueza, un ano máis, penso. E bueno, era un fichaxe que se falaba xa no verán, que se iría para o verán, pero que se adiantaron porque ia renovar co Elche automáticamente. Sí, porque de feito estaba a facer vamos, formaba parte do bo comezo, no? do Elche esta tempada e realmente pues non é que é unha sí, é o Óscar Mingueza 2.0, está claro, quero dicir, é que ese tipo de xogador pero bueno, quero dicir, neste caso as tres cousas das que falamos sobre o papel, pois penso que as tres son cousas que o Celta precisaba neste momento. Precisaba para reforzarse de cara á segunda parte da tempada e a intentar progresar o máis posible en Europa, non? Entón, bueno, sobre o papel, pois non está... Quizáis o notable, non? Que se puntuou nese artigo que mencionabas, Antón, ten que ver máis con iso que con o desenvolvemento dos fichaxes práctico, non? Realmente, sobre o papel, pois sí, non hai, digamos que ninguén é un xogador do que dis, non sei isto para o Celta como vai ir, non? Non é o caso. Penso que o mellor, sobre todo se comparamos con como se fixo o tema de fichaxes antes, o sea, no verán, comparado co mercado de inverno, penso que sobre o papel o mercado de inverno pues está a sair algo mellor do que foi o mercado de verán cos resultados, porque se as dúas estrelas dese fichaxe foron Jude Gla e Brian Zaragoza e un deles, pois, os 5 meses xa non está aquí, pois haberá que preguntarse, ¿no? Como é posible, ¿no? Que pasa ás veces, ¿no? Te traes a alguén con ideas e con historia, pero realmente non sei, a trayectoria de Brian Zaragoza pola cantidad de equipos que ha estado pasando nestes últimos tempos, dende que saiu do Osasuna, é que un pouco algo está pasando, ¿no? Porque bandazo tras bandazo. O sea, va de bandazo. Outro día falaba con Susi, nosa amiga Susi. Unha aperta para Susi Bugallo dende aquí. Me dixo unha frase que penso que ten moita razón, é que hai xogadores que só xogan para eles mesmos. Esquecen que o fútbol é un fútbol de equipo. Sí. O sea, eu penso que non se pode definir mellor. E por iso está dando tantos bandazos. Saíu do Granada para o Bayern, ali nada, despois foi por Osasuna, e Osasuna tampouco fixo moito, chegou aquí, e agora a Roma, supostamente porque cree que na Roma vai ter máis posibilidades de xogar o Mundial. Vamos ver. Bueno. Non creo que sexa polo tema de o equipo, será cousa túa. Sí, creo que ten máis opcións Borja. Creo que Borja Iglesias ten máis opcións de xogar. Si Brian Zaragoza juega el Mundial, yo dejo el bar. O sea, firmo en este momento. O sea, yo dejo el bar. O sea, si a día de hoxe, a ver, Mundial, vamos. O teu momento para despuntar é cando, bueno, tiñas cualidades no Granada e fixeches tal, e logo vas o Bayern e ali, pues era o momento, ¿no? De intentar dar ese salto. Non o diches, nos Asuna, pues tamén houbo máis regularidade, pero bueno, no, sí, menciona aí Quintáns o tema de Radu Vilais, eu decía os dous que foron Radu xa falamos antes que do que se fixeron foi o que saiu perfecto, realmente, pero eu falaba de que quedamos co que tiñamos polo tema de Ilais e de Borja Iglesias e o que viu novo a parte de Radu eran estes dous, ¿no? Que non saíron todo ben no que se esperaba, ¿no? A min me parece unha falta de respeto total. Sí. Total. Porque o xogador, vale que obviamente que son traballadores que van o que van, non? Ven outro equipo que é mellor, supostamente, e quere ir. Pero ti tes un compromiso cun equipo. Un equipo mediano da Liga Española. Mediano pequeno, vamos dicir. Entón, sabes que o equipo, que o clube fixo un esforzo moi grande para traerte aquí, porque ti non estabas contento en Múnich. Xa o préstamo do Osasuna xa tiña rematado e aí non ias voltar.
se fai o esforzo, ves aquí, non sei que, e os 5 meses escoitas paxariños aquí do Roma e dis, chao, me voi, boas tardes. Pero a mí xusto que me parece raro de todo foi que xusto no momento onde parecía que comezaba a mellorar, engarzando, que estabas contento, que fixelles un partido estupendo outro día e logo outro, que empezaba a haber algo máis de continuidade e algo máis de calidade, xusto aí é cando a primeira de cambio é así, eu marcho. É o que non se entende. E parece que está feito a propósito. Porque que me digas hai 3 meses, hai 2, bueno, pero realmente que xusto agora, e o falamos todos nestes últimos programas, non? Sí. Foron 3 partidos seguidos onde empezabas a ver que Brian estaba despuntando, que estaba sacando esa calidade que pensamos que ten, que estaba incluso máis contento cos compañeros, máis integrado, non? E xusto cando eso está a sair, é cando, claro, en canto chega alguén e di, mira, tú. Penso que o caso de Álvaro é distinto porque ia a renovar. Entón, claro, se ti queres renovar e tes outra opción que te interesa máis, pois o mellor é un pouco diferente. Álvaro Núñez levaba varios anos no Elche. Claro, levaba xa varios anos no Elche. Claro, non é o mesmo. Este era unha cesión de un ano. Se queres ir a Roma, márchate a Roma en xuño. Pero aquí que xusto cando eso está a pasar, pois que ante a primeira oferta importante, tamén importante, bueno, isto tamén, verdade que históricamente, pois a Roma pode ser un equipo, ¿no? Pero non sei, quero dicir, hai cousas, ¿no? Como ben lle decía Claudio Mingueza, hai outras cousas que son tamén importantes, ¿no? Non solamente o equipo que vayas, ¿no? Y aun a pesar de que empezaba a despuntar ahora en Zaragoza, yo lo voy a echar de menos 0. O sea, no a pesar de eso, 0. O sea, 0. Non é Nolito, totalmente. O sea, non voy a echar nada de menos, nada, absolutamente nada. Claro, eu penso que... Non, porque non deu tempo, non fixo nada. Non será por oportunidades que lle deu Claudio. E tamén foi unha pena, porque agora que falas de Nolito tamén non tivo toda a sorte que debiu ter cando foi para o City. Penso que Nolito sí era un xogador que podería ter feito moito máis, se quen o levou tivese crido máis nelo un poquinho máis. E ao final é o de sempre. Mucho se le estaba pagando a Brian para lo que estaba haciendo. O sea que un sueldazo menos. Dixo Brian que cando lle chegou a oferta non o pensou. Sí, é que é así. A ver, para min o problema de Brian é unha cuestión xa de traxectoria, non? Cando isto está a ocorrer unha vez, e outra vez e tal, e non consegue continuidade nun equipo, noutro equipo, e agora pensa que na Roma pode xogar máis, se pode brillar máis, se pode chegar ao Mundial. Isto realmente é o conto a leiteira un pouco, non? O que está a ocorrer con Brian Zaragoza, que é un xogador que a min realmente por calidade gústame bastante, pero no Celta aportou moi pouco, tardou en espertar moito, comezou a espertar hai pois uns partidos e agora xustamente cando pode comezar a amosar algunha cousa que tampouco foi moitísimo, hai que dicilo tamén, pois lisca, non? Entón penso que é un tipo de xogador que penso que aí hai algo máis que non é simplemente pois o equipo ou o lugar xeográfico ou a lingua ou o que sexa, non hai outras cuestións aí que probablemente teñen que ver coa súa personalidade ou coa súa situación, non sei moi ben, pero eu estou bastante de acordo en que eu non vou botar moito de menos porque tampouco aportou tanto realmente. No, e ahora claro. Como decía Marta, coa frase de Susi, penso que é así, ¿no? Que penso que ademais diso que dixo é o típico xogador que ten un alto concepto de si mesmo. De si mesmo, sí. Claro, e que pensa que é moito mellor do que realmente logo amosa no campo, ¿no? E iso é complexo. Cando é así, son xogadores que non é o primeiro, ¿no? que hai no fútbol moderno, sobre todo, é unha mala combinación, ¿no? Cando ti pensas que eres un fenómeno a todos os niveis e realmente logo non amosas no campo, é problemático. Y luego lo que dices tú de la personalidad, Antón, es que Brian Zaragoza fue de todos los integrantes de la plantilla el que menos hizo por crear un buen grupo. O sea, cuando hablamos de unión, cuando hablamos de conexión entre todos los jugadores, el que estaba un poco fuera del carril es Brian Zaragoza, pero claramente, o sea, no aportaba al grupo, no aportaba. Hai que dicir que foi entrando cando empezou a facer mellores partidos, pero estou de acordo co que di tamén aquí en absoluto. Hablo de vestuario, ambiente de vestuario. No, sí. Que menos aportaba.
Pero sí, no, estou de acordo, pero penso precisamente por qué? Porque é un xogador que pensa moito en si mesmo, Claro. máis que no equipo, que é o que dicía Susi. Entón, por iso fixo o que fixo, E e por iso iso- probablemente ten os problemas en todos os equipos. Os que Eso vai. tamén penso que é o que marca un pouco a diferencia co Jutglà, ¿no? Que pese a non ter dado, digamos, un resultado excepcional, sí que é verdade a parte de integración e a parte de intentar estar a aportar cando sexa necesario, esa sí que a ten máis traballada e máis amosada que o do que tiña Brian, non? É unha mágoa pois que non poda sacar máis, porque si penso que aquel Jutglà de algún partido, ¿no? Onde pues, marcou algún gol, bueno, está fixo un bo traballo. Penso que tamén ten algún problema persoal neste momento, pero que non é tanto problema de xogo nin de club, ¿no? Outro problema que mellor está pues, a trastabillar un pouco o seu xogo, pero penso que dos dous non ten nada que ver, ¿no? A capacidade que tivo de integración e de querer aportar, ¿no? E sumar sempre ao xogo do Celta do que fixo Brian, ¿no? Y mira que fue un culebrón del verano, ¿eh? Pues mira tú en que acabó el culebrón, para que luego nos quedemos ahí preocupados cuando estamos en un culebrón del verano. Al final. Foi de feito Tamén, mira, moito me lembrei estes días de Alfon, ¿no? Que ao final agora no Villarreal. Quero dicir, tamén foi unha cosa de decir, quero dicir, en vez de, marchas para ali e logo ali non, e logo ahora tal. Ese sí que lo echo de menos, ¿ves? A Alfon sí que lo echo de menos. Eu sempre pensei que o mellor era unha... Hombre, como compromiso, como xogador non ten comparación. Claro, e que por moito que tamén a xente o critique, é que penso que o mellor non era tampouco unha mala idea, no, ter intentado parexar un pouquiño máis porque non marchara, no? E visto que despois pues, nunca encaixou ao 100%, lesións aparte no Sevilla, por como está o Sevilla agora tamén, pois claro, é unha mágoa que estes xogadores que o mellor quedando tiveran, bueno, amosado un pouco máis de continuidade, pois ao final acabas en 3 equipos nun ano, é un pouco lamentable, non? E no caso de Alfon é distinto porque penso que é bastante mellor xogador, non? Para equipos como Celta. E o que di en absoluto ten razón, non fixo ningún partido verdadeiramente memorable, non? Entón, pois é algo que non... Pero tedes que estar de acordo con que leva sendo unha tempada un pouco extraña no tocante as fichaxes, porque pois tes un xogador que fichas pensando que vai ser un revulsivo como Brian en marcha aos 6 meses e despois outro xogador que vendes por moitos cartos e en 6 meses está de volta en cesión, non? Isto é algo que non ocorre xeralmente todos os anos. Pregúntome se non será isto pois un signo, non, do que é o fútbol moderno, o fútbol de hoxe, que cada vez pois, os cambios son máis americanizados, como dicía Beretiño nun comentario anteriormente, non? Dá a sensación de que os xogadores saen por cuestións que ás veces non teñen nada que ver co deporte e finalmente rematan voltando a casa, aunque sexa só por 6 meses, porque o mercado é o que é, non? Entón, bueno, hai unha mercantilización verdadeiramente total neste sentido, non? Sí, pero casi un tema de diñeiro tamén, non? Casi moi poucas veces. Os xogadores. Claro, casi moi poucas veces hai autocrítica por parte das direccións deportivas. E o mellor non estaría mal de cando en vez de decir, bueno, pois o mellor temos que pensar un pouco mellor as cousas, non? E non todo é facer números, non? Porque penso que, claro, cando pasa unha cousa destas, e que está a pasar en moitos equipos, o mellor é que eso, non? Tamén estamos a americanizar demasiado a xestión, no, do deporte profesional no fútbol, non? Sí, hai unha parte do celtismo que non está nada contenta con Brian Zaragoza, e despois en absoluto tamén di que a salida de Brian deixa a porta entreaberta para Ángel Arcos, que no caso de en absoluto el di que lle apetece 1000 veces máis velo do que ver a Brian. Sí. Bueno, xa que estábamos a falar do mercado, é un mercado un tanto extraño, con saídas, con voltas, con cesións por uns meses, por unhas semanas prácticamente, e tal.
Pois a pregunta é que como valorades o mercado de inverno, sabendo evidentemente que pois non sabemos o que vai ocorrer con estes xogadores, pero en principio sobre o papel que pensades destes movementos que fixo o Celta neste inverno 2025-26? Faltou nos traer a Raheem Sterling, hombre, que a xente estaba xente libre, para o Celta sería unha fixache de renome. Pois sí, iso sí que sería. Fora bromas, penso que ti dis, ¿no? Sobre o papel, parece que as cousas estiveron feitas un pouquiño mellor do que pasou en verán, sobre o papel. Ahora habrá que ver como se resuma, pero por lo menos a cousa esta de temos estas carencias e hai estas ocasións e oportunidades e temos estes xogadores para suplir algo que sabemos que o adestrador precisa, penso que agora se fixo un pouquiño mellor. Tampouco sei por qué, supoño que por as circunstancias, porque deuse que había esas opcións, porque non é, penso que máis complexo fichar no mercado de inverno que fixar no mercado de verán, penso, porque nunca sabes, ten que coincidir sempre alguén que estea pois a piques, no, de o que quera marchar, o que non renove, o que estea libre, cousas así, o que sexa cedido. Entón, bueno, son ventanas que é así, non? Pero penso que se fixo bastante mellor do que se fixo en verán. Sí, a priori eu penso que os movimentos que se fixeron son bons, sobre todo o primeiro, que é seguro que vai dar bo rendemento, é Fer, que o recuperamos polo menos 6 meses, que veremos. Eu cando se estaba tensando un pouco a corda e non estaba moi seguro, penso que nese momento, para min, de non ter chegado Fer, para min hubiera sido un fracaso no mercado de inverno, porque penso que ese tipo de xogador para facer iso que vai facer non o temos, e o precisábamos o 100%. Penso que era a fichaxe que teñemos que facer sí ou sí. Entón, unha vez que eso estivo máis ou menos garantido, ata que, bueno, se estivo aí mareando a perdiz ata o último momento, como pues lles gusta facer. Como sempre ocorre, sí. Ocorre, porque é que así, eso é o que, bueno, nos dá máis perspectiva e mereceu a pena. Di aquí, non sei que... Só por Fer, ben, os outros dous é o que di Fernando, haberá que darlles tempo e ver como... Como renden, a priori non son malos fichaxes. O que dice el Toya é importante, ¿no? Tampouco lanzamos fora ninguna peza clave, se deixamos fora pois o que comentábamos de Fran Beltrán, ¿no? Pero quitando iso, penso que non hai... se dejó ir unha peza clave. Na opinión de Fernando e na miña sí, na opinión de Toya non, pero que sí é certo é que, por exemplo, estivo a falarse mesmo da posibilidade de que Mingueza saíse xa, que, bueno, a min parecía moi pouco probable iso, pero falouse durante un tempo desa posibilidade, e, bueno, sí que hai xogadores que pois podrían ter saído e non saíron. Sí. O problema, xa o comentamos, é o que de aí Beretiño, de deixar coxo o medio, non? Pero, bueno, imos ver como funcionan estas novas fichaxes, darlles un pouco de tempo e ver o que ocorre, non? Que non vou dicir que poñades unha nota, como dicía Víctor López, necesariamente, porque, bueno, non sei se é preciso iso ou non, e penso que hai que agardar un pouco para ver como funcionan estas fichaxes, pero en xeral estades contentos ou non estades contentos, rápidamente? Eu estou máis contenta do que descontenta, quitando o tema de Fran Beltrán, pero, bueno, penso que os movimentos de traer xente ten sido vos. Veremos, a ver, oxalá o tempo nos dé a razón, non? E o rendemento sexa bo e non pase un tema a Brian Zaragoza nen movidas raras. Sí, eu tamén penso iso, para estar un pouco máis contento, máis positivo, se usamos pois o que sempre din os oftalmólogos, non? Mellor, igual, pior, penso que estamos penso que foi algo para reforzarnos onde facía... Bueno, hai outro xeito de facer a pregunta, como ben di Jaime Soto. ¿Es el equipo se ha debilitado ou se ha fortalecido? Yo creo que queda igual, ¿eh? Yo, así a priori, claro, igual un poquito más, a lo mejor por Fer López un pelín más, sí, pero yo creo que queda... Yo sí diría fortalecido por ese engadido que pode dar Fer López, ese Saen Ben, os temas de vecino
en Núñez, ¿no? Que, por exemplo, o de Núñez era algo do que ninguén falaba, e de repente pues, se deu xa cando se fichou, que Sí. penso que como tiñan que ser sempre todos os mercados, ¿no? Realmente falar cando xa está a cosa, pues mira, é o que hai, e deixar de marear perdices diversas, ¿no? Pero sí, penso que nesa, se temos que escoller, pues sí, un poquinho máis fortalecidos polo tema, polo que pode aportar, polo que xa está aportando Fer López, ¿no? Porque, a ver, todos hai que lembrar que eso, o aporte foi inmediato, quero decir, ese empate en No, Europa, claro, o aporte foi de 5 aporte minutos. inmediato, chegar e bimba, ya está, ¿no? Pegar en Si cher. no, é que así, entón sí, fortalecido, sí. Sí, eu o que penso é que é o que dicías tú, o que dicías ti, Jorge, que a chegada de Fer López é o que fai que o mercado sexa bo, non? Ou sexa mellor do que podería ter sido, pero evidentemente tamén nos fai pensar nesta idea de por que deixar marchar a Fer López in the first place, non? Pero claro, iso xa é outro tema do que non Casado pasado está. do que non temos que falar porque xa falamos no seu momento. Bueno, pois... Se fora un erro que servise para non cometelo máis, sabes, porque que imos ter máis Fer López, estou convencido, porque Canteira vai seguir dando e vai seguir, claro, a idea non pode ser soamente o que falamos sempre, que sexa unha canteira de exit only, ¿no? Pois non pode ser, o mellor tens que aproveitar 2-3 anos o que tes e logo sí, pois a xente quere crecer, perfecto, pero realmente é complexo, ¿no? Ese é un erro que non se pode cometer máis, pero tal como están as cousas, penso que non sei se o iremos cometer outra vez. Pois aquí Jaime non está de acordo connosco, di: a mí me cuesta haber fortalecido el equipo, mi impresión es que hemos perdido solidez cambiándola por algo más de ataque, pero por poco. Esa é a visión de Jaime. ¿No? Sí, claro. Bueno, pois pechamos capítulo de fichaxes de mercado de inverno e imos ao vindeiro partido do Celta, que chegará pois moi pronto, moi axiña realmente esta fin de semana. É un partido no que o Celta volta a xogar na casa despois de 2 partidos fora seguidos, 2 partidos que se saldaron cun punto dos 6 posibles. É un partido que, ademais, dicía eu que ia ser pronto porque é certo, porque é o venres. É o venres. É o venres ás 9 da noite, día 6 de febreiro, que é xustamente a hora que eu remato de dar as miñas clases, así que perfecto, dou as clases e despois a ver o partido antes de vir para casa. Xusto cando xa remata a xornada regular europea, o primeiro partido, o venres. O venres, sí. Efectivamente, sí. Sí, un sorteo, todo un sorteo... Qué mal pensado es, Jorge, non é por eso. No, se Jorge pensa ben, pensa correctamente, diría eu, non? Pero bueno... Temos que levar o Bocata outra vez o venres. Sí, Bocata, como digo, para min son as 2 da tarde, así que remato as clases justamente a 1:50, así que teño 10 minutos para prepararme, ver o partido e despois voltar para casa, a ver se non hai ningún alumno ou alumna que apareza pola oficina. Bueno, Osasuna, non? Vai ser un partido de volta na casa. En principio, non hai partido sinxelo, pero este en particular non o é. Conste que Osasuna fora de casa non está facendo grandes cousas este ano. Me parece, non sei se é o peor visitante ou o segundo peor visitante da categoría, pero bueno, a verdade é que é un equipo que normalmente sempre se lle complican as cousas Celta con este tipo de equipos e non vai ser un partido sinxelo, pero espero que voltemos a senda da victoria en casa despois de 2 partidos non sen gañar xa toca. Bueno, se conseguimos gañar son xa 36 puntos na xornada que 23. Sí. Me parece prácticamente, pensemos que a salvación este xa en este ano en canto, 42, porque os demais están puntuando moito. Sí. Pois está prácticamente a salvación feita. Ainda faltan 17 partidos. Bueno, está el Rayo con 22 puntos, o sea que sí, va a estar por ahí, yo creo, por 40. ¿no?
Sí. Bueno, penso que tamén é un partido importante de cara, pois, outra vez, ¿no? Estamos como a ter partidos que son moralmente importantes en moitos momentos, ¿no? O que decías antes, ¿no? De 6 puntos, un punto, cando se estaba pois, xogando moi ben e cando estabas pois, nunha dinámica, ¿no? de victorias e de sumar, pois claro, agora pois, queremos seguir aí, é un momento importante, non? E o Osasuna pois non é un rival sinxelo, non? A priori, non? Temos feito partidos con rivais que a priori pois eran partidos para perder e os gañamos, e o contrario, non? Pero penso que outro tipo de xogo de Osasuna deixa xogar moito máis que outros equipos. Entón pode ser un partido que para o Celta pode darlle ocasión de despregar un pouco máis de acerto, non? Nese ataque. É verdade que neste partido sí que contan con algún xogador que non estaba cando xogamos ali, e eso pois tamén é importante, ¿no? O Osasuna pois vai ter un pouco máis de punch, ¿no? E bueno, non vai ser sinxelo, pero penso que vai ser de novo sobre o papel máis vistoso. É máis bueno, máis vistoso que o Getafe, seguro. Claro, e de poder xogar, ¿no? Iso sí. É un equipo que non lle importa tirar cara adiante e intentar marcar, e se marca, pois non se va cara atrás, non? Entón, bueno, son partidos que, de feito, non sei se foi outro día, que xogou co Sevilla, non? E gañou 4-1. Sí, el lunes. Sí, bueno. Sí, el lunes. Ayer. No. Non foron eles, foi o Mallorca. No, foi o Mallorca. Perdón, é verdad. Foi o Mallorca porque Osasuna... Esquecín vermello, trabuquei vermello. Nos últimos 3 partidos, pois leva 2 vitorias, un empate. E un empate. Ademais, unha das vitorias foi fronte ao Rayo en Madrid. E o último partido que xogaron, empate a 2 na casa fronte ao Villarreal, que non está nada mal. Por iso penso que... Foi unha victoria que, se non me lembro mal, foi un penalti no minuto 90 e tantos, pode ser, ao final, que estaban 1-1 e que Osasuna gañou, penso, se non me lembro mal. Fronte ao Rayo, dis? Fronte ao Rayo, sí. Sí, fronte ao Rayo estaban 1-1 e remataron marcando 2 goles no tempo engadido. Un gol en propia porta e despois outro gol máis. Bueno, en el partido de ida a los Osasuna se lo ganamos, ¿no? En el Sadar. Si o primeiro partido que gañamos. Sí, o primeiro partido que gañamos, sí. Y con buena actuación de Jurgla, por cierto. Dous goles, os únicos que marcou. Sí, os 2 goles que marcou, sí. O sea que, bueno, yo creo que, a ver, se le puede hacer daño en este partido de vuelta. Tradicionalmente Osasuna es un equipo aguerrido, no sé si dejará jugar o no, pero suele ser un equipo intenso, con lo cual, bueno, a ver si no se nos atraganta ahí el encuentro, pero vamos, fácil, yo no lo... No. Fácil non vai ser. Fácil non vai ser porque tamén ven o que dicía Antón, que ven dunha dinámica boa, porque iso é o que dixen eu. Bueno, agora gañou fora, non? Gañou en Vallecas e tal, pero viña de unha... Eso, era dos piores visitantes, non? Entón, sacaba moitos puntos en casa, sí. pero fora non. Pero, bueno, un equipo sempre complicado, un entrenador italiano, ademais, que, bueno, xa se sabe que son equipos moi físicos e tal, e son equipos que normalmente lle complican moito a vida o Celta. Por lo menos o Celta antigo. O Celta non. Sí, claro. O 2025 xa non é tan así. Pero, bueno, eu o que digo, espero que gañemos e conseguir eses 36 puntos que serían, pois, a verdade que, non sei, se nos digan en agosto que o día 6 de febreiro vamos ter 36 puntos, dicimos, como? Ya. Sí, claro. Eso, e todavía vivos en Europa League. En Europa League, sí. Sí, no, eso está... Sétimos con probabilidade de poñernos sextos. ¿No? Sí, o Español falla. Yo que decía que estamos aí, que decir, sexto, séptimo, octavo, quinto, están aí rondando uns puntos que son moi equiparables, co cal sempre estamos, sempre que non baixemos moito de aí, o tema de estar na pomada europea vai seguir estando, ¿no? Entón, bueno, eso é tamén algo que moralmente é interesante, ¿no? Ainda que logo non vayas, pero bueno, sempre está ben estar a ter a opción permanente, non ter pues 8 o 9 puntos, ¿no? Por exemplo, para entrar na zona... ¿Y qué mérito tan grande tiene Claudio Giraldez en todo esto? Es terrible. Bueno, o principal, o mérito principal.
O teño clarísimo. Con lo que tiene, lo que está haciendo, madre mía. Bueno, outro día no directo improvisado que fixemos o venres pasado eu preguntaba a quen estaban no programa se eles pensaban, e quero saber o que pensades vos, se tal e como están as cousas cos resultados do Celta en Liga, se o obxectivo do Celta ten que ser Europa de novo ou non. Si se alcanza la permanencia con tiempo de sobra, pues claro, es decir, no hay nada que perder. Pero lo primero es la permanencia. El objetivo ahora mismo es la permanencia. O sea, No, porque Europa. hai quen di que o Celta non vai ter problemas coa permanencia. Bueno, Entón, Non debería. Bueno, non debería, partidos. pero a ver, o tema é o de sempre, ¿no? Igual que ao principio da tempada andábamos xogando cos números e coas cousas, é que é moi sinxelo meter 10 puntos por riba e tamén é moi sinxelo que os 10 puntos perdes 3 desaparezan, partidos ¿no? estás aí abaixo outra vez. Sí, perdes 3 partidos e xa estás, o sacas un punto de 10 é unha cousa problemática, non? Pero é verdade o que decía alguén, non sei se en absoluto ou tamén ou outra persoa máis, que claro, que unha vez que consigamos acadar ese obxectivo de ter 42, 45 puntos, claro, é que penso que eso pode chegar moi cedo este ano en comparación con outros anos e a partir de aí, pois xa a presión é distinta e se pode ir por máis, non? Entón, claro, penso que sí, que pode ser un obxectivo moi factible, tendo en conta que este ano pode chegar máis cedo esa salvación, non? Sí, bueno, eu realmente teño que decir que eu non estou preocupado pola salvación do Celta. Realmente este ano, pesimismo ou non pesimismo, eu non neste caso non, simplemente por iso preguntaba, porque xa escoito ese run de xente que di, pois o Celta este ano ten que clasificarse porque o obxectivo ten que ser voltar a estar en Europa, bla, bla, bla. E bueno, quería saber o que pensades vos diso. Eu estou moi de acordo con vos, o importante para min é primeiro conseguir os puntos para a salvación, que eu coido que o Celta a conseguir eses puntos sen problema. E a partir de aí, pois a ver, porque evidentemente o Celta conseguiu un dos obxectivos que era pasar a vindeira rolda da Europa League e agora, pois, canto máis lonxe chegue, pois mellor, non? Pero sí que é certo que os partidos entre semana, como dicía alguén tamén no chat, pasan factura o Celta nas fins de semana, non? Entón, agora xa tivemos unha semana sen partido europeo, e entón o Celta agora pois ten un partido contra un Osasuna que ven en boa dinámica, despois un Celta que non é que está en mala dinámica, pero bueno, 2 partidos fora da casa e un só punto, pois agora toca chegar a Balaídos e gañar este partido, dende o meu punto de vista. Tampouco pasa nada se non se gaña, pero o obxectivo ten que ser sacar eses 3 puntos fronte a este Osasuna, que é un bo equipo, un equipo sólido, que non vai poñer as cousas fáciles, porque ademais non é deses equipos que deixan moitos espazos, non? Entón, o Celta adoita sufrir contra equipos que non se abren moito. Bueno, pois imos coa porra, se vos parece. Vamos allá. Vale. Eu quero dicir unha cousa antes a porra, podo? Sí. Sí. Non, quero dicir que unha vez se acade a permanencia, que tamén penso dentro do meu pesimismo que vai ser cedo, espero, vamos a proxectalo xa para que sexa así. Eu penso que é unha cousa que dicía tamén Susi, que sempre di Susi, non sei se a dixo aquí no bar, pero comigo a di moito, que é que temos que disfrutar deste Celta. E non poñernos obxectivos a parte da permanencia. Que a permanencia chegue pronto, cedo, obviamente, e despois o que teña que ser, será. Pero disfrutemos de ter un Celta sempre por encima dos 10 primeiros, que case nunca sucede, non xogando un fútbol ben, xogando con chavales da canteira, cun entrenador daqui, porque iso é así agora, igual dentro de, non sei, 2 anos ou 3 non é así. Entón, disfrutemos do momento. Para que eso sexa así, Marta, hai que manter a Claudio Giraldez no banquillo. Claro, que a ver, que eu espero que siga aquí, pero que eu que sei, poden pasar millóns de cousas. Precisamente por iso o digo, porque poden pasar millóns de cousas. Claro, inclusive... Quero que unha desas non sexa que non teñamos a Claudio. E de feito é eso, non? Se nos últimos anos tivemos problemas, estivemos sempre pues rozando
o desastre tempada tras tempada e con moitísimo cambio de entrenador, ten que ver con iso, ¿no? Ten que ver con que agora mesmo temos outra cousa distinta, que todos sabemos de quen é a responsabilidade, que tamén todos sabemos como foi posible que chegara a esa responsabilidade, porque realmente foi un azar estrambótico, ¿no? Senón nunca a directiva tivera apostado, ¿no? Se non lle quedara máis remedio, pero bueno, agora mesmo penso que é incontestable, ¿no? Porque o resultado está en riba da mesa, en esa mediocridade, ¿no? Que decía Abraham tamén, que a media, ¿no? da Liga, que é algo que tamén falamos moito, ¿no? Este ano, que o nivel medio da Liga non é bo, pois nesa mediocridade estamos situados na parte alta, quer dizer, non estamos dentro da mediocridade. Estamos na zona noble, na zona noble. Estamos na zona noble como estamos, quero dicir, co que temos e coa aposta que estamos facendo moi forte por un tipo de xogo, por un tipo de xogadores e por un tipo de adestrador. Eso é incontestable, ¿no? Isto hai que disfrutalo e hai que seguir apostando por iso. Porque poderíamos estar tamén aí arriba un ano calquera co outro entrenador sen apostar pola canteira e todo, pero aquí é todo un compendio. Claro. Sí. Por iso que estás aí todo ben. Entón, pues hai que disfrutar porque non sabemos o que vai durar. Oxalá isto se confirme, se xamos un... Non sei, estaremos toda a vida en primeira, sen baixar nunca, pero eu que sei, a vida dá moitas voltas e o fútbol tamén. Entón, poden vir maldadas en calquera momento. Sí, eu estou moi de acordo co que di Marta porque realmente penso que cun adestrador como Claudio, sexa como chegou, as cousas vense de outro xeito, non? Eu penso que a permanencia é pois o alicerce de todo isto, ano tras ano, continuar en primeira división e ir pois construindo a partir de aí, non? Entón, por iso a permanencia é o primeiro e penso que ese é o único real obxectivo do Celta. Despois, cando, bueno, pois tal como sexan as cousas, non? É como eses partidos nos que un traballa e semella que non vai gañar e na parte final mete un gol, non? Pois o Celta ten que presentarse cada ano a Liga con esa idea, a idea de conseguir unha permanencia e despois pues, a ver que pasa a partir de aí. Pero evidentemente, para min, a fichaxe principal é a renovación de Claudio Giraldez, que é realmente a base de todo isto, non? Y luego, aparte de... Bueno, din que está renovado, pero que non o van dicir de momento, non? Bueno, non sei, pero renovaron un ano máis ata 2028, pero que non se ia facer público, non sei. Pues y entonces, aparte de todas las bondades, perdón, que estamos hablando de Claudio, está la transparencia con la que habla de cualquier cosa. O sea, no escapa de ningún tema y habla como si estuvieras con él comiendo, tomándote algo, es decir... Habla así en la rueda de prensa y yo creo que eso también es valorable. O sea, no ves que oculte nada, ¿no? Lo ves tranquilo, no lo ves tenso, contesta lo que le preguntas y sabes que no está escondiendo nada. O sea, yo no recuerdo un entrenador tan transparente en el Celta como este a la hora de comunicar. Es muy buen comunicador. Sabe y habla de fútbol, pero vamos, habla de todos los detalles que hace entrenando. O sea, no habla de generalidades, no divaga. O sea, eso es una... Non elude responsabilidades, que é unha cousa moi típica dos entrenadores. Sí, é que é unha cousa que un entrenador se sente na rolda de prensa, o primeiro que diga é non xogamos ben, xogamos solamente 40 minutos e outro non estivo ben, eso pasa en contadas ocasións. Sí, prácticamente nunca. Botar balones fora nunca, é moi autocrítico e penso que unha das bases da súa forza é precisamente iso, que é plenamente consciente de cando as cousas saen e cando non. Incluso cando gana. Problema, cando gana. Sí. Sempre di as cousas que saíron mal, inclusive gañando, non? E despois, cando se equivoca, que se equivoca poucas veces, pero a veces se equivoca, pide perdón, que tamén non é o típico, porque cando pasou aquilo co Español, que saiu a rolda de prensa cabreado, dixo que non xogaría nunca como Español, nin conseguía gañar así, o día seguinte, na seguinte rolda de prensa, pediu desculpas. Estaba caliente. Sí. Entón, bueno, pero tamén é de sabio rectificar. Sí. Un pouco como Iago Aspas. Se pasou derrapou aí como Iago. Bueno, pero a ver, é que é humano e fala, sai moito a falar e non tamén equivocarse.
Alguén tamén falaba nunha mensaxe do público do tema da renovación de Iago Aspas. Que pensades vos? Pensades que vai quedar outro ano máis? O que... Yo vaticiné que... Yo el verano pasado vaticiné que era el último pero bueno, realmente lo estoy viendo tan bien, incluso está jugando partidos completos, que a lo mejor lo alarga un año más. Pero no sé si el año pasado la decisión la tomó ya a estas alturas o Sí, o ano pasado, antes. en xaneiro, xa se dixo que ia renovar. O que Sí. pasa é que este ano quizáis non pensades que ten moito que ver co que estea a pasar no que queda de tempada. Pode ser. Porque, claro, imaginade que conseguimos, pois eso, chegar un poquinho máis adiante en Europa, que a salvación está moi garantida e que temos opcións e que ao final nos clasificamos para Europa outro año máis. Non pensades que iso é algo que... Puede determinar lo que decida. Que pode determinar o que pense, porque se tes Eu penso que tamén está esperando a ver como remata él físicamente a temporada. Sí, claro. No, claro, eso es lo principal. No sé. Pero penso que se ti remata físicamente un pouco xustiño, pero tes ese aliciente, ¿no? De decir, hostia, pues é outra posibilidade. Outra temporada máis en Europa, ¿no? Esta sí que xa pode ser a última de verdade, o mellor, pues pode ter que ver, ¿no? Un pouquiño con eso. A mí eu teño esperanzas con que renove. Eu penso ao final, pero que renove. Pero bueno, a mí dame a sensación de que sí vai renovar, porque eu penso que el ten confianza en que ten ainda un ano máis de fútbol pro Celta. Dame esa sensación, non? Quizás sería unha boa idea que nesa renovación xa fora unha cousa que el tivese claro e compartise coa xente que esta é a derradeira tempada. Sí, pode ser que así sexa. Porque desa maneira tamén, sabes, ser xa conscientes durante todo o ano de que sexa unha despedida ben, ¿no? Y darle tiempo a la directiva tiempo a la directiva de que trabaje en que no se note bueno, pues la transición. Que yo insisto, se va a notar mucho. Eso sabes, é máis complicado. É complexo, pero penso que se alguén ten, ou se alguén merecería, ¿no? Ese ano completo de saber que xa pues, se remata unha época histórica, ¿no? Para un xogador que é unha lenda do clube, penso que merecería Iago ter esa opción, decir, quedo un ano máis e así, decir, ¿no? Decir que Iago está flojo me parece. No, bueno, eu penso que se podería dar inclusive o salto directo do campo aos banquillos. Bueno, porque non sei se vixes outro día que lle fixeron unha pregunta a Claudio, non sei cando foi, nunha rolda de prensa, lle preguntaron por Iago, non sei se tema da renovación ou tal, Claudio dixo, eu quero ter a Iago sempre ao meu lado, sexa no campo ou sexa fora. Sí, bueno, evidentemente, Marta, eu penso que Iago Aspas, cando se retire, pois será unha especie de Gudel, quero dicir que estará claro, que vai quedar xa estará metido no equipo, no clube de algún xeito ou doutro, ¿no? Sí, pero quizás un pouquiño máis técnico do que poda ser Gudel agora, ¿no? Sí, Eso que mellor é unha persoa que ten moito... É perfil de entrenador. Claro, ten un perfil de adestrador, penso que claro, todo lo que dicen es que no, que quiere ser director deportivo y buscador de jugadores. Bueno, pero aí está o tema. Algo dese estilo. Relacionado co xogo, non? Mais que... O que pasa é que unha das cousas máis difíciles pros deportistas sempre é tomar a decisión de deixar o deporte en activo, non? Vese en moitos tenistas, vese en xogadores de diversos deportes, non? Entón, penso que é unha decisión moi persoal e penso que terá que ver co seu rendemento, con como se sinta el físicamente, pero tamén, como dis ti, Jorge, coa situación do propio Celta para a tempada vindeira, non? Pero eu teño clarísimo que sexa como director deportivo, sexa como parte do organigrama técnico ou que sexa, que Iago Aspas, como sinte o Celta como seu, evidentemente, continuará adiante pois cun papel, non? Cun papel no clube. Bueno, imos coa porra para ir rematando. Di, por certo, Beretiño, perfil director deportivo, non quere ser adestrador, acaba expulsado cada 2 xornadas, e digo 2 porque contra desa
Bueno, pode ser, pode ser que cambie fora do campo, non sei. Iso é... Penso que son formas de ser, maneiras de ser que non mudan, non? Todo o contrario, non? Canto máis vello vais, pero penso que máis... Que yo digan a Simeone, ¿no? Así que... Esto de levantar los brazos así, eso lo va a hacer, lo va a seguir haciendo, o sea, da igual donde esté. Bueno, imos coas porras. No, que... Imos coas porras para pechar o programa. Quen decida dar un resultado que o diga. 2-1 para el Celta. Fer, 2-1, e quen marca? Pues mira, Juns El Abdelawi y Borja Iglesias. Muy bien. El Abdelawi y no por ese orden necesariamente. Porque el Abdelawi... 2-0, di Marta. Sí. Muy bien. ¿Quién marca, Marta? Non este Fer ou outro. Fer López. Veña, Iago. Iago, bueno, moi ben. Pois eu vou ir, como sempre, un pouco máis optimista. Eu penso que, veña, quero un 3-0. 3-0. Levo moitas porras con 3-0-0-3 e algunha vez ten que sair. Algunha vez ten que sair, sí. Por estadística. Ainda que xa sabemos que é unha falacia de estadística, pero bueno. Unha falacia. Pero bueno, xa rebaixei máis, que ao principio comecei cun 4-1, 4-0. Sí. Mesmo lembro algún 5 probablemente tamén, non? Algún 5 pode ser. Sí, sí. Madre mía. Pero bueno, 3-0. Vai facer goles de Borja Iglesias, un doblete de Fer López. Veña. Moi ben, Fer López times 2. Bueno, eu vou dicir un 0, non vou ser tan optimista, pero ainda optimista con que o Celta poda sacar os 3 puntos, 1-0, gol de... Non vou dicir Brian Zaragoza, evidentemente. Gol de... Bueno, pois, por que non... Pois non sei. Que se digo Borja... Biliot, veña. Biliot es verdad. Por cierto, pero se Biliot entón ten que ser no minuto 96, de tacón, medio caendo, sabes? Un gol estilo Wimbledon. Entrando co balón na portería. Por eso xa o fixo con Madrid, non tampouco hai que poder entrar co balón na portería. Por cierto, que ahora que hablabas de Brian Zaragoza de broma, Antón, creo que hasta rascamos un poquito de pasta con este corte de la cesión de Brian. O sea que... 3 millóns. 3 Sí, millóns. bueno, pero con lo que habíamos pagado al final creo que es 1, en el saldo es 1. Pero bueno, sí, hasta bueno, eso es lo mejor de la salida, lo único bueno, vamos, de la salida. Pero el resto... Bueno, pois sí, non podo dicir Brian, pero digo Biliot, que tamén me gustaría que marcase Biliot un goliño. De todos os xeitos, todos pensamos que vai gañar o Celta, non sei que pensades vos aí ao outro lado da liña, deixade nos comentarios a porra e tamén os puntos do partido fronte ao Getafe. Bueno, este venres, dentro de 3 días, nada máis, pois, por certo, que aquí xa dixeron, acabo de recibir a mensaxe aquí, que as escolas están pechadas, ainda, todo o resto da semana. Eu teño que ir á universidade, pero a miña filla non vai a escola. Así que, bueno, seguimos con mal tempo por aquí. Agardemos que o Celta traia un pouco de tempo soleado venres cunha victoria e con 3 puntos. Bueno, rematamos o programa agradecéndovos, como sempre, que esteades aí. Marta, moitas grazas por voltar o Bar Celeste e unha forte aperta a toda a familia. Nada, moitas gracias por convidarme, como sempre, un placer estar con todos vos e nada, que gaño Celta. Efectivamente. Jorge, non sei se tens algunha viaxe por aí preparada ou non, ou se vas a estar por Vigo neste mes, pero grazas por estar por aquí. Sí, agora ata o mes de maio, que teño un congreso fora, de momento estarei por aquí. Pero fora de España ou fora de... Non, fora de Vigo, na Universidade de Alicante, creo que. Hasta ese momento, pues andarei xa con clases, con un máster que agora teño un par de meses, e bueno, por aquí, por la zona. Así que encantado de poder voltar cantas veces
sexa preciso. Además, ben vestido de celeste como ves, con toda esa roupa celeste que hai que ter. Eu tamén lavo de cando en vez, pero bueno, esta sempre. Eu lavo moi de cando en vez, entón por iso teño o Sheffield Wednesday hoxe, porque é a camisola que atopei por aí. E Fernando, pois nada, grazas como sempre. Lembra onde podemos escoitar o Bar Celeste, ademais de en YouTube Music tamén. Tengo que decir, Antón, que me ha encantado este programa corto que preveías hacer. Sí, nos pueden escuchar en varias plataformas, en Spotify, en YouTube, en iVoox, bueno, en fin, a través de todas ellas. Y también bueno, evidentemente en Instagram también nos pueden seguir. Y en Facebook. Y no sé qué me estabas preguntando. No, simplemente eso. Pues exactamente, que nos pueden seguir por ahí y que nada, la próxima espero que sea hablando de un triunfo contra Osasuna. Sí, eu tiña intención de facer un programa máis breve, pero claro, sacamos o tema de Beltrán, sacamos o tema de Iago, sacamos o tema dos fichaxes, entón ímonos case que as dúas horas. Home, tendo en conta que outro día o directo breve que fixechedes foi hora e media, pois... Sí, claro, para compensar, pois hoxe chegamos a hora de 50 minutos. Bueno, moitas grazas por estar aí tamén a todos os celtistas e celtistas ao longo de todo o mundo, deixades comentarios o que irades, e nos respostaremos, por suposto, e nada, imos dar ese berro celeste ben alto para que dentro de 3 días o Celta gañe, bueno, disfrutade os que ides ver o partido no estadio, a ver se o tempo mellora un pouquiño, que iso tamén é importante, tanto por aquí como por aí por Vigo. Preparados? Vamos. Como sempre, o de sempre. ¡Hala!